1:29 en directo en los estudios de Onda Cero. Está con nosotros don Borja Verea, portavoz municipal del Partido Popular. Señor Verea, moi bons días. Bo día. Como está vostede? Moi ben. Bueno, ahora voulle preguntar por ese Hotel Raxoi, Hotel Soportales Raxoi, se chama, 6 estrellas. 6 estrellas, porque, bueno, pues hai unha suite ali esta mañán da que se está falando moitísimo. Pero bueno, xa que acaba de estar connosco Juan Manuel Gómez, do Sindicato Unificado de Policía, estará connosco esta semana este axente da Policía Nacional que salvou a vida a unha persoa na avenida Rodríguez Biguri. Esta semana se pide unha medalla para este axente. Bueno, pues a verdade é que é digno de recoñecer, resaltar a labor que fan Policía Nacional, Policía Local de Santiago, Guardia Civil, pero neste caso tamén a Policía Nacional, lógicamente. Traballo que fan todos os días, e que temos que agradecer, que aplaudir e que apoiar. É certo que nestes casos pois tan visuais, non? Que salvas a vida directamente, salvas a vida dunha persoa, pois claro que temos que aproveitar os novos sentido do termo e bueno, pois volcarnos nese agradecemento cos forzos e corpos de seguridade locais, nacionais, Guardia Civil e bueno, pois todos os, como digo, todas as forzas e corpos de seguridade. Por certo, señor Verea, eu lo traslado, pero dentro do Sindicato Unificado de Policía están entre preocupados e un certo malestar, porque os cartos do Ministerio do Interior, os cartos do Goberno Central para pois a restauración da comisaría non chegan para a galería de tiro. Nos dixo que se vai arranxar pois todo, se espera que vaya en tempo, pero non se vai arranxar a galería de tiro porque faltarían cartos. Sería 1.600.000 euros o que destina o Goberno Central, pero nos dixo ahora Juan Manuel que non se vai arranxar a galería de tiro e isto vai a tener un inconveniente, que os policías ou van ter que facer as prácticas de tiro en Fontiñas, onde a Policía Autonómica, ou ben xa directamente Coruña e Ribeira, co cal, mentres fan as prácticas de tiro, non van poder prestar o seu traballo aquí en Santiago. Eu lo traslado por se, bueno, pues vostede tenga ben pues trasladar a outras instancias, pero bueno, asegura dende o SUB que non vai haber cartos para arreglar a galería de tiro. Bueno, pois o que nos faltaba, non? Xa temos suficientes problemas de seguridade en Santiago como para que a policía teña que perder tempo, desplazamentos e non estar o que teñen que estar porque o Ministerio non é capaz de arranxar unha galería de tiro. Esperemos que sexa un malentendido, que o arranxen e bueno, van a ter todo o noso apoio como tiveron como consecuencia do peche da comisaría, que insistimos dende o Congreso dos Diputados, dende todas as instancias, que canto antes se puxese as pilas o Ministerio e volvermos a facer o mismo. Como digo, espero que sexa que se queden un malentendido e corrixan esta situación canto antes. Bueno, pues estaremos de logo moi pendentes porque hai certa preocupación entre a Policía Nacional en Santiago por esta noticia que estamos comentando aquí en Onda Cero. Bueno, señor Verea, ahora vamos a falar do pago a proveedores, que esta mañá tivo usted unha comparecencia ante os medios de comunicación. Por certo, tamén falaremos do Memorial Jesús Pampín, que, bueno, vimos aí que ten un swing futbolístico interesante. Pero me gustaría conocer a súa opinión con respecto a esta imaxe da cal hoxe se está falando moito en Santiago, dese hotel de 5 estrellas que se chama, que 5 estrellas? 6 ou 7 estrellas, que se chama Hotel Soportais Pazo de Raxoi. Porque esta mañán vimos que pues, unha persoa con unha certa jeta, un certo arresto, montou unha tenda de campaña nos Soportais de Pazo de Raxoi. Imagínese vostede levantar esta mañán, ver en plena Praza Obradoiro a 0 euros. Bueno, imaxe, esta é a foto do día. Que lle inspira esta imaxe? Pois é difícil de entender que no mesmo soportal de Raxoi ninguén fixera nada ao longo da noite, porque como montaron unha tenda de campaña podían estar facendo cousas peores, non? Cando nos insistimos en que son necesarias as cámaras de videovixiancia, pois precisamente para esta situación. Estamos falando do corazón da cidade, dos portais diante da catedral, dos portais de Raxoi. E a imaxe demoledora e triste, pero o que a min me preocupa máis é que non se fixera nada ao longo da noite, que ninguén soubese nada, porque como montan unha tenda de campaña, que cada un se poña a imaginar o que podían estar facendo aí, aquí non pasa nada, ¿no? Con total
con total liberdade. Bueno, pois o mellor exemplo, o mellor retrato de que cando propoñemos as cousas, propoñémolas pois para mellorar. E unhas boas cámaras de vixiancia. Aí houberan rematado o problema no momento en que saca da mochila a tenda, empeza a montala, en 10 minutos eso estaría desmantelado. Agora, bueno, pois como dis, pasou toda a noite en palco VIP. Bueno, pois, desde logo que é unha das imaxes, certamente non pasou nada. Fontes municipais aseguran que minutos despois das 8 da mañán foi desaloxado, que non estaba en boas condicións. Esta persoa, eu creo que posiblemente sexa italiano, en que, bueno, como tiña ali na tenda de campaña, pois, escritos en italiano, Buon Camino, entendo que sería italiano, pero bueno. En fin, O que ten que explicar o Concello é porque estivo toda a noite unha persoa dormindo nos soportais de Raxois e que ninguén fixese absolutamente nada. E que digan, se non son necesarias, como le vamos insistindo, as cámaras de videovixiancia, que teñan que ser os medios de comunicación, neste caso Onda Cero, o que, subiu ás redes esta fotografía e que se actuase a partir de eso. Non ten un pase, eso que teñen que explicar, máis que atacar se a persoa estaba en boas ou malas condicións. Eso é unha derivada, digamos, completamente independente. A responsabilidade da alcaldesa e do concelleiro de seguridade de explicar por que ocurriu isto diante das súas narices. Vamos. Pois esta imaxe desta mañán na Praza do Obradoiro. Bueno, señor Berea, esta mañán comparecía vostede ante os compañeiros, ante os medios de comunicación no Concello de Santiago. Un dos titulares da xornada é que vostede se compromete a reducir o período medio de pago a proveedores. Isto é moi importante en Santiago, porque hai moitas empresas, moitos proveedores que ainda están pendentes de cobrar. Bueno, pois vostede se compromete a reducir o período medio de pago a proveedores en 30 días con organizaciones de seguimento. É dicir, como está agora mesmo o pago a proveedores e que proporía vostede? Bueno, o pago a proveedores está completamente descontrolado. Hai un colapso na xestión económica deste Concello, que ademais agrávase trimestre tras trimestre, hasta chegar ao punto que o Ministerio está intervindo, acaba de intervir o Concello de Santiago para pagar 8 millóns de euros. Chegamos a esta situación, un concello intervido. Por qué? Bueno, pois como digo, o goberno local non cumpliu as súas obrigas e polo tanto ten que vir por riba outra administración a facer o traballo. Están en prazos de pago medio de 90 días, pero bueno, aí todo o mundo coñece empresas que levan meses e meses e meses sen pagar. Pero non hai cartos. É que aí está o drama, claro que hai cartos, e hai millóns e millóns de euros a plazo fixo, ademais, que teñen o rostro de poñelo a plazo fixo, mentras non están cobrando os nosos autónomos, as pequenas empresas e as empresas que fan traballos para o Concello. O noso plan é claro, simple, sinxelo e coñece todo o mundo. No primeiro ano, reducir o período medio de pago a 30 días e a partir do segundo ano de goberno a 20 días. A partir do segundo ano de goberno pagaría o Concello de Santiago todas as facturas a 20 días. Como faríamos? Primeiro, como prioridade política. Non pode ser que o pago a proveedores pois sexa algo que non interesa. Como non vai a interesar? É que isto non é unha opción, é unha obriga legal. Tes que pagar as empresas que están facendo un servizo para o Concello. Segundo, control semanal, control político, seguimento semanal de todas as facturas e do estado de cada unha desas facturas. E que isto, como digo, exixe compromiso e firmeza política. En terceiro lugar, pois unha reformulación, unha reestructuración de todos os procedementos e coordinación interna para cumplir ese obxectivo. Na miña vida profesional, Ramón, eu dedícome a xestión de administracións públicas. Sei como funciona un concello por dentro, porque é a miña profesión. E, por tanto, sei que se pode pagar en plazo. E non é que o diga eu nun micrófono, é que hai outras cidades que o están facendo. E o que nos temos que preguntar é por que outras cidades, coas mesmas leis, cos mesmos procedementos, cos mesmos requisitos, están pagando en plazo e Santiago pois é a máis morosa de todo Galicia. Esa é a pregunta que nos temos que facer. E pódese conseguir, podemos facelo, como están facendo outras cidades. Por tanto, o meu compromiso, unha proposta clara, verificable, no primeiro ano baixar o período medio a 30 días e a partir do segundo ano de goberno estar en 20 días. Pódese facer, sei que se pode facer e esperamos poder ter a oportunidade para demostralo.
Bueno, pois outro dos asuntos do día, por certo, señor Berea, que hai agora mesmo traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar na Praza do Obradoiro nunha visía que chegará ás 10 da noite. Son profesionais mileuristas, nos din, non cobramos máis, pouco máis de 1.000 euros, pero que a paga do mes de xuño non nos vai a facer efectiva a empresa. E, bueno, pois hai 200 traballadores afectados, pero hai 700 usuarios en todo Santiago afectados. Como se podería resolver esta situación tanto para os traballadores como para as persoas dependentes deste servicio? Primeiro é clarificar as responsabilidades, non? O Servizo de Axuda ao Fogar é un servizo que presta o Concello de Santiago. Por tanto, hai responsabilidades políticas dos concelleiros e da alcaldesa do BNG, de Compostela Berta, bueno, do goberno local. É un servizo que presta o Concello de Santiago. É o único servizo de axuda ao fogar de toda Galicia que ten as traballadoras sen pagar unha nómina. Unha auténtica barbaridade, unha auténtica inhumanidade. Como ben di Ramón, isto non se pode permitir. Por tanto, a responsabilidade é do responsable do servizo, que é o Concello, que terá que falar coa empresa, falar cos traballadoras ou facer o que teña que facer, pero non se pode permitir ter un servizo municipal onde os traballadores non estén cobrando unha nómina. É unha cuestión moi grave, unha cuestión gravísima, que afecta, como ben dís, ademais aos usuarios, que son centos e centos de veciños, de veciñas, moitos nos están escoitando, moitos familiares que necesitan esta axuda para, bueno, pois colaborar no coidado das súas persoas máis achegadas, e que están vendo un deterioro, porque o impago dunha nómina vai a xerar un deterioro na prestación do servizo. Estas traballadoras, lóxicamente, pois están nunha situación moi complicada, aproveitan as pagas para, bueno, pois para arranxar cuestións do vehículo, pagos extras que teñen, son elas as que teñen gasolina, arranxos de neumáticos, bueno, tantísimos gastos, bueno, xa teñen, como ben acabas de decir, Ramón, son uns salarios que están moi axustados, e, por tanto, estamos ante unha situación gravísima, e, bueno, terán que dar explicaciones de por que outra vez Santiago está nos titulares, bueno, pois por outro colapso na xestión, neste caso, insisto, traballadoras dun servizo municipal, Servizo de Axuda ao Fogar, un servizo municipal, que están sen cobrar a nómina. Pois nos quedan 10 segundos. Que tal outro día o partido Memorial Jesús Pampín? Bueno, pois 2 obxectivos cumplidos. O primeiro, non lesionarse, que non era unha cuestión menor para os que non nos dedicamos ao deporte, e o segundo, dar ese exemplo de que o deporte e a solidariedade poden ir da mao, e ademais moi contento porque alrededor de 60 rapaces apuntáronse para este campeonato e dedicaron unha mañá a facer deporte e a facer solidariedade, toda esta xuventude compostelana. Coa Fundación Andrea, claro que sí. Don Borja Brea, portavoz municipal do Partido Popular. Como sempre, moitísimas gracias por analizar a actualidade de Santiago. Un saúdo a todos os ointes. Gracias. Última hora en Santiago, María Teijeiro Durán. Buscas un canal.